Boa xente, somos Alberto e Antía e estamos un día máis na nosa sección Non se estrese. No vídeo desta semana vamos a falar dunha tradición nepalí que se chama Chaupadi. Esta palabra está composta por chau, que significa menstruación en nepalí, e padi, que significa muller. É unha tradición de orixe hindú que ten moitos séculos detrás, que consiste en que cando as mulleres teñen a menstruación son illadas en cabañas chamadas chaugot. Noutras zonas tamén se illa as mulleres unha vez que dan a luz e depende do sexo do bebé. Se é un neno, quedan illadas 7 días nestas cabañas e se é unha nena, serán illadas 10 días. Por que pasa isto? Todo isto ten que ver cos presidios que hai en torno á sangue menstrual. Segundo esta cultura, os 4 ou 5 días que as mulleres teñen a regla convírtense en impuras e os deuses non queren que estean cerca de outras persoas. Ora ven a parte rocambolesca da historia, que é a explicación de por que se sigue dando. E é porque os homes creen que si as mulleres pasan con eles a regla, durante ese período poden ser atacados por tigres ou incluso atacados seu gando, ou que os deuses lle manden algunha enfermedad tanto a súa familia como seu gando. Agora vamos a falarvos como se leva a cabo. Isto temos que diferenciar se en ámbito rural ou en ámbito urbano. Se en ámbito rural caben dúas posibilidades: que se encerre as mulleres cando teñen a regla nas chaugots, que poden estar en colinas ou zonas montañosas, ou incluso que as cheguen a meter na zona onde teñen o gando, para estar separadas. Nas zonas urbanas, como non hai estes chaugots, o que se fai é telas separadas nunha habitación aparte, con moitas restriccións, e non pode tocar absolutamente a nadie. E ora ven a pregunta importante: e que poden facer durante o chaupadi? Básicamente, como diría Iván Ferreiro, subsistir a base de basura e desencuentros, porque non poden tocar a auga, non poden tocar villas, teñen que ir a pozos que están separados porque hai a carencia de que os secan, non poden tocar os froitos porque hai a carencia de que se caen as colleitas, non poden tocar personas, non poden cociñar. Se eres unha nena e estás na túa época de ir ao cole, non podes ir ao cole. Non che deixan ler nin escribir, por si se anoxan os deuses. Incluso non podes ir a rezar as zonas de oración das casas. Entonces, que podes facer? E cales son as consecuencias desto? A morte. Moitas mulleres morren de frío. Outras morren porque nas chozas fan os lumes e intoxícanse cos fumes. Outras morren queimadas por estos lumes. Outras morren por picaduras de serpe, por infeccións, xa que non hai xiene. E despois, claro, non todas morren, evidentemente. Hai outras que teñen a mala sorte de que, como están illadas, son violadas brutalmente en grupo e as súas familias cálano, porque senón despois non as poden casar. E agora seguro que este é o momento exacto no que vos estedes preguntando: pero estás facendo algo? Sí, pero non é suficiente. Xa se implantou unha lei en 2005 que o prohibía, fixeron en 2010 un plan nacional contra a violencia de xénero que establecía que isto era unha práctica que era unha violencia clara contra as mulleres, e no 2018 sacaron outra lei no que penalizaron con multas os homes que obligasen a facelo, concretamente con 3.000 rupias, 25 euros ao cambio. Sin embargo, como Nepal é un país que está fortemente enraizado nas súas tradicións e mitos, está sendo difícil erradicalo. Hai asociacións que o están traballando pola súa conta,
dando formación ás mulleres, incluso repartindo copas menstruales, porque ali non usan compresas. E bueno, paso a paso, e ata aquí o vídeo de hoxe. Se vos gustou o vídeo, dadle a like. Se tedes algunha pregunta, deixade abaixo nos comentarios e suscribídevos.